pídolle en nome da Alternativa Galega de Esquerda que respete aos máis de 200.000 persoas que nos votaron, que son igualmente persoas que hai que respetar. E nos ademais, non sacamos 200.000 votos carrexando a monxas que parece un retrato do século XIX, con un cucheirán. Non facemos esas cosas. Voy a leer un auto judicial. Señor Feijóo, fíxese, un auto do 19 de setembro do 2014. Que di exactamente que se imputan a varias personas do Partido Popular, entre elas a María Teresa Taboada Candal y entre outras a José Luis Iravedra Lestal, que como sabe, insisto, é un alto conselleiro da Radio Televisión Pública Galega e que percibe unhas prebendas tremendas por ese posto. Señor Feijóo, non eluda as súas responsabilidades políticas. Díganos aquí, agora, que medidas vai tomar, porque mañán se lle vai tomar declaración a este señor e a outras persoas responsables do Partido Popular de Lugo do Carrexo de Votos. Señor Feijóo, sabíamos do seu modus operandi, o que queremos saber é se vai tomar medidas, señor Feijóo. Vostede nos di a nós, aos da Alternativa Galega de Esquerda, que o criticamos porque non son lexítimos. Pois claro que non son un goberno lexítimo, porque cando hai un delito electoral se está vulnerando a democracia. Porque cando hai un delito electoral, señor Feijóo, vostedes fan trampas. E fan trampas, ven roubando, ven corrompendo, saqueando o público ou ven facendo pucherazos, como en este caso, evidente, no caso de Lugo. Por que razóns mantén o señor Iravedra no poder, señor Feijóo? Que papel xoga, como di a xuiza, por certo, o presidente do Partido Popular de Lugo nesta batalla, señor Feijóo? E, por certo, señor Feijóo, en todas estas tramas de corrupción, que papel xoga vostede? É o home X de todas as operacións que hoxe se reflicten nas tramas, é o home X deste modus operandi do Partido Popular, vai mañán despois de escoitar ao señor Iravedra a tomar medidas, porque mire, leer os informes do Imeiga dá vergoña. Vergoña, primeiro por humanidade, porque levar a persoas que din que non saben nin siquiera que foron a votar é humanamente deleznable, pero políticamente é corrupción, señor Feijóo. Tome medidas ou senón a súa lei será a omertada. A ética do Código Siciliano, esa é a súa ética, a única ética que coñece. Por tanto, por favor, conteste dicíndonos que medidas vai tomar.